Planificar, como o seu nome indica, é facer plans. Os plans poden ser a curto prazo, cando o seu período é inferior a un ano, e poden ser a longo prazo, cando o seu horizonte temporal é superior a un ano, é dicir, cando estamos planificando a máis dun ano. A primeira tarefa que debemos facer cando facemos un plan é establecer cal é o obxecto de análise. Por exemplo, se estamos facendo un plan de marketing sobre os produtos da empresa, teríamos que saber se queremos analizar de alguma maneira ou se queremos planificar todos os produtos da empresa ou só unha parte deles. É dicir, o obxecto sería a primeira cousa que debemos ter en conta a hora de facer un plan. O segundo paso consiste na análise da situación ou diagnóstico. Temos que coñecer o punto de partida para poder desenvolver o plan. Para isto, o primeiro que temos que facer é determinar as variables que estudaremos. Unha variable en planificación é un aspecto do problema, un aspecto da realidade que se pretende analizar. Se non temos claro cales son as variables, pois dificilmente podemos facer un estudo. Entón, o que temos que facer de alguma maneira é determinalas de algún xeito. E para iso podemos facer un estudo previo para ver cales son aqueles aspectos relevantes que nos debemos estudar de cada un dos temas. É dicir, cales son aquelas variables importantes nun tema. Cando as variables están identificadas, pois o seguinte é buscar datos sobre elas, información sobre as mesmas, e información pode proceder de fontes primarias ou de fontes secundarias. As fontes secundarias son datos recopilados, como por exemplo, pois cando vamos a internet a buscar algo, cando buscamos unha estatística que hai en algunha parte, cando nos fixamos en estudos previos que fixeron algunhas outras persoas, en bases de datos, etc. E as fontes primarias son as que elaboramos nós, pois, por exemplo, a observación que nos facemos sobre un fenómeno determinado ou a enquisa que podemos facerlle a determinadas persoas pois que teñan que ver con esa variable ou que nos podan informar sobre esa variable. Como última tarefa desta primeira fase, pois, debemos ordenar información de que dispoñamos e analizala. O terceiro paso consiste en facer un diagnóstico xeral da situación á vista dos datos que obtivemos das variables. Un cuarto paso consiste en formular a estrategia. A estrategia son, pois digamos, os plans a longo prazo, o máis longo prazo, que se plantexan na planificación que nos estamos facendo. Concretamente, pois consiste na fixación de obxectivos a longo prazo, na determinación da forma en que vamos conseguir eses obxectivos, en que vamos facer as cousas para conseguir eses obxectivos, o que é a estrategia en sí, e por último, os medios concretos para conseguir os obxectivos, o que se chama programa de acción. Entonces, a partir de aquí, nos vamos redactar un plan seguindo unha serie de premisas. A primeira premisa a hora de facer un plan é que sexa claro e de fácil uso, lóxicamente, vale, para que calquera persoa que teña que aplicar o plan pois saiba perfectamente como ten que aplicalo. En segundo lugar, non convén introducir datos irrelevantes ou cousas a maiores, vale? Demasiada información é contraproducente, somente esa información que é necesaria. En terceiro lugar, é importante facer uso de gráficos e imaxes. Por que? Pois porque os gráficos, as imaxes aclaran o contido de calquera documento que nos queramos facer, de calquera informe que nos queramos facer. Unha estrutura recomendable a hora de facer un plan podería ser a seguinte. Vale, en primeiro lugar, unha portada, contendo o nome do plan, a data, o estado dese plan, é dicir, se é un borrador ou se é o documento final. Por exemplo, cando vedes estas cousas que pon versión 1.0, versión 1.1, versión 2.1, etc. Vale? Pois a versión, é dicir, o estado en que está o documento, e o responsable de elaborar ese plan. Eso na portada. Despois un índice con números de páxina para que nos saibamos onde podemos atopar cada unha das partes do plan. Unha introducción, unha descripción do que se pretende planificar. Un análise da situación, como dixemos antes, é dicir, un análise do que temos, do punto de partida. Un diagnóstico, vale, a partir desa análise da situación, é dicir, a partir desa descripción do que hai, pois un diagnóstico.
A planificación estratégica da que acabamos de falar, é dicir, os obxectivos a longo prazo, a forma de conseguir a súa estrategia e os medios para utilizalo. O orzamento, é dicir, canto custará poñer en práctica, poñer en marcha este plan. Isto é algo fundamental na empresa, como podedes imaginar. E, por último, un mecanismo de control dos resultados do plan. Un mecanismo de control que estableza cando conseguimos os obxectivos, é dicir, que estableza cales son os indicadores para saber se as metas que nos temos, pois as acadamos de algún xeito ou non. Por último, un plan nace coa finalidade de ser presentado a un público. Un plan non é algo de consumo interno, é algo que de alguma maneira está pensado para que se aplique, para ser presentado de cara a un público. Entón, esta presentación, o mellor, pois, ten que ser ante un auditorio que non nos coñece. Entón, neste caso, recomendase que sexa amena e atractiva, lóxicamente, como calquera cousa, como a calquera presentación que nos fagamos en público. Facendo uso de medios audiovisuais, se pode ser. E a hora de facer a presentación hai que ter en conta que o público non sempre estará interesado en todos os aspectos do plan. Entón, un mesmo plan pode ser presentado de diferente maneira dependendo dos públicos aos que vai ir dirixido. E, polo tanto, pois, un plan, de alguma maneira, pode ter varias presentacións diferentes. Bueno, aclaramos o que queirades e falamos sobre todo isto en clase.